Activando visión circular. Activando oído poderoso. Canons de luz. Alerta. Micrófono. Nada. No da resultado. Eu repito isto 3 ou 4 veces ao día, pero nunca funciona. Pensaba que repetindo conseguiría ter os poderes da curuxa, pero no, non funciona. De todos xeitos, creo que hoxe pode ser a nosa grande oportunidade. Vou vos contar un segredo. Tive un soño no que se me apareceu unha curuxina. E sabedes que me dixo? Poder de todas, poder de unha. Eu, pensando e pensando, cheguei á conclusión de que non conseguirei os poderes da curuxa ata que todas non teñamos os poderes da curuxa. Así que pídovos, por favor, espero que os asentos non sexan demasiado cómodos, que repitades comigo a fórmula máxica. Vamos alá. Activando visión circular. Activando oído poderoso. Canons de luz. Alerta, micrófono. Agora sí que empezo a oír o que está pasando aí fora. Aí fora, E vexo incluso o que hai detrás de min. Sabedes o que oio? Confirmádeme, por favor, se é o mesmo que oides vos. Eu oio un clamor multitudinario de xente pedindo a mesma cousa. Un clamor multitudinario de xente co mesmo gran desexo. Sentirse orgullosa de ser galega. E como podemos facer que a xente se sinta orgullosa de ser galega? Creo que temos que deixar a un lado todos eses fardos que arrastramos do pasado, que viñan cargados con atributos descalificativos como rudos, pechados, ignorantes. E construir unha nova identidade en base ao que podemos e queremos ser. Porque, como xa dicía Inma, a identidade non é algo estático e inmutable, como a veces parecemos asumir, sino que é algo que cambia e se modifica. Cando eu estudaba a carreira de deseño en Barcelona, tiñamos un grupo de persoas na clase que éramos moi activos, estábamos moi atentos a todo o panorama cultural catalán barcelonés. Entón íamos a moitísimas charlas, presentacións, eventos de todo tipo, cócteles. E ali sempre se producía a mesma escena. Cando alguén nos preguntaba, e ti a que te dedicas? E dicías que te dedicabas ao mundo do deseño, de súpeto a resposta era, uau! Era como se foses unha superheroína, como se acabases de salvar aos seus fillos dunha enorme traxedia. E isto
non era casualidade. Isto respondía a unha estrategia contundente do goberno catalán por situar o deseño como sector prioritario para a construcción da nova identidade catalana e para o seu posicionamento internacional. Querían transmitirlle ao mundo que eran innovadores, que estaban ao nivel de Europa, que eran absolutamente contemporáneos, e conseguíano. Xa antes que eles, países como, por exemplo, Italia, seguirán esta estrategia. Todos asociamos a día de hoxe o deseño italiano con refinamento, con elegancia, con bo gusto, cunha mistura axeitada do clásico e do contemporáneo. O mesmo sucede cos países escandinavos, que tamén empregaron con éxito esta estrategia para construir a súa identidade, e asociamos igualmente, de maneira moi clara, unha idea de armonía, de sostenibilidade, unha idea de uso dos materiais naturais. Penso que en Galicia temos moito potencial de desenvolvimento neste eido e que o deseño nos pode axudar tamén a reconstruir a nosa identidade. Tamén temos unha grande asignatura pendente, que é a de reconstruir a nosa historia pasada. A historia ten a capacidade de poñer o mundo do revés, de poñer todo patas arriba. E se non, vou vos poñer un exemplo. Imaginadevos, por un momento, que efectivamente tivese existido Atlántida. Esa illa entre América e Galicia na que vivían os atlantes. Un grande diluvio faría que os atlantes tivesen que marchar embarcados e chegasen ás costas de Galicia. Alí, seguindo un camiño guiados polas estrelas, adentraríanse en Europa, deixando ao seu paso todo un legado constructivo que era un patrimonio no que deixaban o seu saber facer. Pois ben, percorrer ese camiño en sentido inverso xa non sería entón ir cara a fin do mundo, sino ir cara a orixe e recoller todo ese saber que nos deixaron os nosos antepasados. Igual que o pasado, temos un grande reto no presente e no futuro, que pasa porque fortalezamos a nosa economía e deamos un cambio total ao noso mundo empresarial. Eu teño pasado moitos veráns en Porto do Son e alí, con un grupo de amigos, pedíamos moitas veces nun negocio unha pizza para levar. As pizzas estaban deliciosísimas. Creo que nunca tomei pizzas tan ricas. Pero cal foi a nosa sorpresa cando un verán chegamos, pedimos unha pizza e nos dixeron que xa non as facían. E sabes por que non as facían? Dixéronos que non as facían porque lle pedían demasiadas. Isto é un exemplo extremo, pero sí que demostra algo que pasa en Galicia de maneira generalizada, que temos os recursos, a capacidade, o saber facer, os recursos técnicos, refírome, pero nos falta desenvolver moito máis nas empresas a parte de xestión e de comunicación. E isto está ligado tamén á despolitización do noso territorio. Por poñer outro exemplo, outra vez, recomendáronos a un carpinteiro. Entón eu chamei ao carpinteiro
para ver si nos facíamos mobles e dixenlle: "Hola, que hai? Chamo de na nube. Era por ver si nos podías facer uns mobles." E o carpinteiro díxome: "Vou pa aí." E colgou. Entón, claro, eu despois quedei pensando e dixen: "Non sei que quería decir con vou pa aí." Entón, chameino, pero non me colleu. Entón, pasou un día, no señor non veu, pasaron dous, tres, catro, cinco días e o señor non apareceu. E cando pasaron unha semana e seguíamos chamar a outra, o señor presentouse pola porta, sen máis datos que ese. Non nos coñecía de nada e viña desde Lugo. Bueno, pola contra, penso que temos unha grande oportunidade no noso potencial creativo. Creo que xa temos demostrado isto nos campos da moda, do audiovisual e da poesía, por exemplo. Temos aí unha grande fortaleza e pode ser un bo momento para empregala, para posicionarnos precisamente a nivel internacional. A día de hoxe, os grandes centros económicos tradicionais non están sendo capaces de cubrir a demanda de autenticidade e de creatividade que existe. E isto fai que outras economías estean podendo entrar e colocándose en situacións estratégicas, como é o caso dos países árabes e da súa irrupción exitosa no mundo da cultura e da arte. E por último, quería facer unha reflexión con vos sobre un tema sobre o que eu teño pensado moito e non acabo de ver moi clara a resposta. Sempre me pregunto, por que non existe o sector do luxo en Galicia? Si estamos todos de acordo en que temos un patrimonio cultural impresionante, unhas paisaxes alucinantes, unha gastronomía de medo, entón por que non existe o sector do luxo? Sin citar máis cousas que podería citar moitísimas. Quero que fagades por un momento o pensamento de colocar o noso territorio en Francia. Que ocurriría inmediatamente co valor dos percebes, das Illas Pías ou da Catedral de Santiago? Deixo para reflexión. En definitiva, eu penso que cando a xente se sinta orgullosa de ser galega, comezará a decatarse do moito que queren o seu país e da importancia de falar o noso idioma. E este é o efecto curuxa. Por favor, repetide de novo comigo a fórmula máxica. Aí vamos. Activando visión circular. Activando oído poderoso. Canóns de luz. Alerta, micrófono. Boas noites.